Asociación de Mulleres de Insua, 3.000 para a Asociación de Veciños de San Cosme de Nete, incorpórase con 2.000 euros a Asociación Cultural de Árbol por a colaboración que ten prestado co Concello en distintas actuacións musicais, mantense 7.000 para a Asociación En Movemento e 30.000 euros para as comisións. Gracias, moi bo día a todos. Estamos ante unha nova sesión plenaria extraordinaria a finais de ano, tal e como é habitual por parte do Partido Socialista para aprobar as subvencións nominativas para o tecido asociativo para o presente ano 2022. A golpe de 27 de outubro, case rematando o ano, e desgraciadamente o tecido asociativo á espera que vostedes se dignen a sacar as subvencións nominativas, porque das de concurrencia competitiva vostede nin siquiera as nomeou. Xa terá no segundo turno para informar cando teñen pensado quitar ditas subvencións. E digo que se dignen porque levan ni máis ni menos que 10 meses de retraso para axudar as asociacións a súa forma de xestionar. Moi curioso o contacto directo que dice vostede que ten co tecido asociativo. Pois ou minte vostede ou minten eles, porque falas coas asociacións non tiñan coñecemento. Previamente, dice. A verdade é que debatan e propoñan, claro, exemplo de tomo e mando o que nos acostuman en cada sesión plenaria. Moita soberbia, moita imposición, incapaces de tan sequera falar coas asociacións para coñecer as súas necesidades. E non o día, señora Vázquez, dino as asociacións. Eu, a señora Rouco, non sei onde quita esa información. Por favor, lle reto que me diga con quen falou. Sinceramente, teñen bastante falta de realidade. Eu, que xa é a gota que colma o vaso, é o atrevemento, señora Veleiro, para criticar os presupostos da Xunta, cando vostede é incapaz de elaborar os seus propios. Hai que ter valor, de verdade que sí. Tal como leva prometendo ano tras ano, incluso na última con estas reviravoltas. Pero para o goberno socialista non é importante, según a súa portavoz, a señora Rouco, leva dito que os presupostos son algo entelequia. Son capaces de emendarse a si mesmos e gobernar coas contas prorrogadas que foron aprobadas polo goberno do Partido Popular no 2019. É que vostedes todos que forman parte deste grupo, votaron en contra. Mire, como doitan facer en numerosas ocasións, e para non falar do que hoxe aquí se debate, do que lles compete a vostedes, da súa mala xestión, que son as subvencións nominativas que, aparte de chegar tarde, pretenden aprobar pola porta de atrás sen consenso, porque non esquezan que están en minoría. Gobernan en minoría logo de ternos presenciado numerosos capítulos das súas desavenencias políticas. Pero entremos de cheo, espero, señora Rouco, que iba de menos de máis de 30.000 euros. Explique. Durante a miña comparecencia, vou a dividir as subvencións tan como fixo vostede por ámbitos. Entrando no ámbito social, a mí non me quedou claro. Eu creo que o merece vostede explicar máis concretamente a reducción que ten vostede co Hospital Asilo. Porque, mire, no ano 2019 o presuposto establece para o Hospital Asilo 90.000 euros. Unhas partes son financiadas por as plazas de unidade de Alzheimer e a outra, tal e como vostedes recolleron no ano 2020 as nominativas e no ano 2021, son os restantes 50.000 euros. Vostede dice que porque o ano pasado lles deu máis. É que iso é mentira. O ano pasado é o mismo que no ano 2019 e no ano 2020. Entón, explique, porque ao mellor, se ten que comer as súas propias palabras, a señora alcaldesa do asilo, 40.000 euros. Canta hipocresía e canta falsidade. En plena pandemia, cando vostedes dubidaban da profesionalidade dos profesionais sanitarios, utilizando incluso o conflito político en plena pandemia. E como lle gusta axudar a vostede? Pois recortando axudas aos nosos maiores en 40.000 euros. Mira, foi capaz de chegar a estes extremos? Explíquello aos cidadáns se o mellor foi que tomou represalias económicas a raíz dos cambios de estatutos da Fundación Asilo de Vilalba. Explica que se debe que se disminuyan eses 40.000, porque o resto dos anos sí que estaban reservados. Explique, por favor. Isto é a modo informativo porque non aparece a axuda que se recollía o ano pasado para o desenvolvemento das aulas de terceira idade, se teñen pensado desenvolver as aulas da terceira idade. En canto ao bloque cultural, queremos agradecer o traballo desenvolvido a cada unha das asociacións culturais do territorio vilalbés. Tamén aquelas que non aparecen neste listado. Este listado que vostedes impoñen e que le van aportado tanto estas asociacións á cultura vilalbesa.
poñendo de manifesto a gran labor que fan, ben merecía